Xa vimos noutro vídeo que podemos facer para iniciar pequenas conversas. E algo que nos vai axudar tamén é facer preguntas. Cando nos preguntamos, estamos amosando interese pola outra parte, pola outra persoa. Logo é un recurso que nos vai interesar empregar. E de que xeito? Bueno, pois unha maneira boa de empezar será tendo en conta os intereses da outra parte. Por exemplo, se eu sei que a miña compañera de traballo hai pouco que se mudou de casa ou ten fillos pequenos, pois unha maneira de empezar unha conversa con ela a través das preguntas sería, bueno, que tal na casa nova? Vos acostumbrades? Ou tamén, mira, a túa filla pequena sigue practicando xadrez, que tal lle vai? Por exemplo. Se eu non sei dos intereses da persoa, porque ao mellor non teño tanto coñecemento dela, bueno, pois quizáis a maneira de empezar sería facendo unha pequena introdución con información sobre min, sin tampouco ten que ser nada comprometido, por suposto, e logo introducir a pregunta. Por exemplo, encántanme estes días de calorciño en inverno. Ti que tal os levas? Sería pois un exemplo cando non temos tanto coñecemento mutuo coa outra parte, vale? De todas maneiras, logo do vídeo deixovos uns exemplos de preguntas por se queredes aproveitalos e facelos tamén ao voso xeito, vale? Esperando que sexan eso, aproveitables para vos. E veña, animarse e practicar dende xa, xa sabedes, vale? Veña.